nós para prepararnos por si nos acontece estas cousas, e logo tamén un pouco como podemos facer cando temos o evento que nos afecta, si me permite, vale? Que tal vamos? Recordan esta fotografía que puxemos do incendio máis grande, cando estaba desarrollando o seu maior potencial. Aquí tiñamos estas aldeas: Cernedo, Robledo, San Xulián. Seguro que viron moito esta, San Vicente de Leira, con programa de informe semanal e demais aí. É imposible defendelas a media ladeira, camiños estreitos, etc. Continúa. Esta era a súa situación antes do incendio. E quero por iso unha comparativa, porque nunha hubo tanta afección e non noutra, con características máis ou menos semellantes en canto a pendente, a situación xeográfica, etc. Este, por exemplo, San Xulián en a rúa. Isto sería o que é este círculo verde arredor, a súa fraixa de protección con limitación de combustible. Pasa. E isto é San Vicente de Leira cos seus dous pequenos núcleos, Aldea e Os Chelos. Aparentemente xa hai bastante diferencia. E isto é o resultado en San Vicente de Leira. Si se fixan, tellados en mal estado, casas abandonadas, un núcleo compacto que unha vez que veñen as pavesas e empezan a prender, empezan a meterse en combustibles de madeira e demais, empezan a trasladar incendio dunhas casas a outras. Aquí hubo unha alta destrucción de edificacións por esas circunstancias. Pasa. Eso é San Vicente de Leira, pero, por exemplo, en San Xulián non. Esta é unha foto recente de San Xulián. Si ardeu un alpendre abandonado. A diferenza é que a franxa de seguridade de San Xulián estaba moi ben, hai algo de actividade agrícola alrededor, teñen unha explotación de cabra que tamén controla todo o mato e entón resistiu mellor as circunstancias. E outro detalle, por exemplo, este pobo de Oulevo. Esta é a situación aquí no territorio, xa no límite con León, quedou totalmente rodeado polo lume, pero o que teñen é un souto de castaño que aproveitan, e o suelo estaba relativamente limpio. Entre eles foron tamén quen de defender mellor a poboación e non hai ninguna casa afectada. Como impacta un incendio nas nosas edificacións? Primeiro temos o preimpacto, todo ese pareseo que pode vir xa de lonxe, que, dependendo de como teñamos a vegetación alrededor das nosas casas, pode xa entrar en ignición. Despois hai o impacto principal, que suele pasar rápido, e hai o pos-impacto, onde incluso pavesas que estaban dormintes despois poden volver a acender. Esta é un pouco unha foto de como traballa o frente do incendio, emisión de pavesas. Sí. Outro semellante. E esta sería a aldea máis vulnerable. Un incendio que sube por pendente, arriba temos as edificacións e moita vegetación próxima. Sería a máis
a situación máis vulnerable. Ben, entón, que podemos facer dentro do que poidamos, ou dentro de cada un poidamos na nosa propiedade, na nosa casa, ou como colectividade? Vamos a ver agora dous apartados. Como podemos prever e despois como nos podemos defender cando temos o evento. O ideal, supoño que non sei aquí en dominio, se o ten ou non, seguro que na medida das súas posibilidades estará en marcha, é ter un plan de prevención e defensa das nosas aldeas. Que nesa máis vulnerable, a parte da faixa de protección de seguridade, que as teñemos mantidas, sería incluso establecer un perímetro libre de vegetación cando temos así unha aldea en pendente con moita vegetación ou arbolado de baixo. Importante que teñamos accesos seguros, importante tamén que teñamos infraestructuras de defensa como hidrantes para que os camións de bombeiros forestais ou bombeiros urbanos poidan suministrarse e ter agua constante aí. Supoño que aquí igual hai traída municipal ou hai traídas de comunidades de usuarios. A veces, cando facemos reformas que hai axudas a través da Diputación para mellorar as traídas de agua, se o facemos, pois pensemos o mellor de cando facemos unha reforma, se non temos, procurar ter algún hidrante. Vale? Dalle abaixo, dalle aí. Non sabe audio. Isto é na Grecia. Vamos a ver este vídeo para que...
un auténtico inferno. Aí víamos como nesa urbanización cantidad de pináceas moi próximas ás casas que provocaron un lume de copas intenso. Víamos algunhas cousas alrededor da casa como plásticos e demais que non debían de estar, e logo vimos como esa chuvia de pavesas, de fume e demais. Entón, inicialmente, a persona igual podía facer unha defensa activa con agua e demais, vamos a verlo logo, pero cando chega o momento duro hai que refuxiarse dentro. Para por un exemplo de como traballan estos impactos. Bueno, hai un dítico que seguramente o coñecedes ou está repartido por aí, porque a legislación forestal nos obriga que aquelas especies do xénero de pinos, de eucaliptos e de acacias, pois debemos procurar que estén alonxadas a 50 metros das casas e dos núcleos de poboación. Podemos ter as frondosas deixándoas a 15 metros das casas ou deixándoas a 2 metros do límite do núcleo rural. Supostamente as casas non están xusto no límite. Se estiran xusto no límite, sempre as plantacións de frondosas a 15 metros de distancia das casas e as outras a 50 metros. Tamén hai unha serie de distancias para pistas forestais, para estradas, para ferrocarril, pero bueno, a maioría eu entendo que o coñecen. Vamos a continuar. Isto sería, por exemplo, unha casa aillada, este por aquí pola zona, non sei se en Tomiño, en Rosal ou por algún sitio desto, sei. Pero esta casa debería de estar sin árbol, a non ser que puidese ter frotais dentro deste anel vermello, e o resto totalmente libre de piñeiros, acacias e eucaliptos, e si, entre o anel vermello e o final do verde, si pode haber frondosas. E así, máis ou menos, tamén os núcleos de poboación rural. Iso é, pois, para evitar circunstancias como estas. Isto sería o núcleo, o seu perímetro de protección, intentando dibuixar unha paisaxe perto do núcleo semellante a que temos aquí. Como defendemos isto? Cando ven o evento e temos estas circunstancias, pois facemos o que podemos entre todos, porque se temos seguridade nas casas e nos núcleos, estamos máis seguros todos e os medios de extinción poden facer algo, pero en determinadas circunstancias é imposible. Continúa. Isto non é aquí, isto é en Estados Unidos, en California, pero por un exemplo como as capacidades que teñen determinados eventos de destrucción de edificacións. Brevemente, porque creo que hai outra diapositiva posterior, pero na páxina do Uniteco hai unha serie de recomendacións. Isto xa é a nivel individual de vivendas, como facer as nosas vivendas máis fortes e seguras ante estos eventos. Se pode descargar, logo tamén dou información de onde se poden descargar máis información para este tipo de cousas. Moi importante normalmente as casas onde si temos as ventanas pechadas e máis, cando suelen entrar o lume é polo tellado. Se o tellado non o temos limpio, temos un gran problema. O tellado e os canelóns e os subbaixantes. Normalmente é por onde entra o incendio na casa. Continúa.
Entonces, as principais así cousas a ter en conta: tellados e canelóns en bo estado e limpios. Normalmente temos na aldea, nas casas da aldea, temos leña. Onde almacenamos, pois temos que almacenala en argollos tapados, ventilados e, se é posible, separados das casas. Onde temos os depósitos de combustible, se fose posible soterrado, mellor que o aire libre, pero se non, separado. Temos liñas de auga alrededor da casa para facer unha defensa activa. Despois, as parrillas ou barbacoas témolas con matachispas e paredes alrededor para evitar que fuxa calquer faísca ou chispa que poida provocar algo. As chimeneas témolas con matachispas. Como temos os peches perimetrais? Temos vegetación, son moi bonitas as tullas, os cupresus e todo eso. Pero eso, en determinadas circunstancias, son unha auténtica pólvora. Outra recomendación: cando fagamos unha nova construcción ou cando vayamos a facer reformas na casa, pregunten aos técnicos pois materiales que sexan máis resistentes aos incendios. Hai que evitar o PVC, priorizar outros materiais. Llega a una casa de Lobius, los brigadistas acuden a la desesperada. Impotentes miran cómo avanza el incendio sin poder actuar. El viento cambia ligeramente y decide extenderlo a golpe de pala, pero no pueden. Acceden al patio trasero de la vivienda, buscan una manguera. Es la pesadilla que se... Bueno, esas son circunstancias cas que se atopan a veces as nosas unidades de combate. Este en concreto era unha ali transportada, non tiñan apoio do seu helicóptero en ese momento, porque tiña que haber ido a repostar, ni tiña apoio de motobomba, e se atoparon con esa casa aí aislada, que ao parecer estaba en alguna zona en construcción, pero como estaba totalmente chea de combustible alrededor e demais. E, bueno, facían o que podían, arriscándose un pouco a súa pele. A casa non ardeu. Bueno, para información, isto é información, isto está se empregando moito no Mediterráneo, que, bueno, naquelas casas que están inmersas aí no medio do monte, hai no mercado dispositivos de protección tipo aspersores, tipo difusores, nas canaletas ou debaixo das canaletas, que en caso de impacto, bueno, fan esta típica chuvia que a veces incluso non las fan en terrazas de verán e demais, pois, bueno, eso absorbe moito calor, entón, en caso de impacto, farían a edificación moito máis forte. É unha información que lles traio para que a teñan. Tamén propulsores para suministrarse de aguas de piscina. No ano 2017 vi unha situación no condado onde, bueno, esos grandes incendios, naquele caso que nos veu de Portugal e que consumiu todo o Concello das Neves, hubo un momento en que non tiñamos nin agua porque se consumira toda, non tiñamos luz, non tiñamos móvil e había piscinas. Alguna piscina había con agua, pero claro, nos faltaba unha bomba impulsora a gasóleo ou gasolina e unhas mangueiras para defendernos. Tíamos esa agua aí, pero non podíamos facer uso dela. Eu deixo o caer como recomendación: se estamos nunha zona e temos piscina, estamos nunha zona vulnerable. E priorizar, pois, as fruteiras ou especies que menos entran en ignición nos nosos xardíns.
separadas, non facer plantacións nin moito menos. Como vi aí, estas árbores de folla caduca deixan pasar o sol no inverno e dan sombra no verán, e normalmente de cara aos incendios non aumenta moito a súa propagación. Pero eu recomendo priorizar estas, pero incluso combustible alrededor da casa, o mínimo minor. Sí. Hai tamén, por vou a pasar despois ao final, información aquí nesta páxina. Podedes tamén ter información no propio móvil, que en función de se reunides unhas determinadas circunstancias, como unha enquisa de como tes a túa casa, como está a túa aldea, se dá unha puntuación. En función da puntuación che dice, pois, estás ben, tens que facer melloras, ou isto ou aquilo, por se queredes utilizar. Continúa. A legislación nos limitan a facer determinadas actividades en función de determinadas circunstancias. En función se vivimos nunha zona de alto risco de incendio, en función da época do ano ou en función do perigo diario de incendio. Vamos a ver un momentinho, dale. Galicia foi declarada no seu momento toda de alto risco ou de risco medio. As zonas de alto risco son as vermellas. Por lo tanto, vós vivides nunha zona de alto risco. E isto trae un pouco máis de limitacións que as que non viven en zona de alto risco. Continúa. E as épocas de perigo, isto tedelo todo tamén na web no Pladiga, no Plan de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia. Temos a de perigo alto, que normalmente é o verán, os meses de perigo medio e os meses de perigo baixo. Coa condicionante de que calquera dos que están fora da época de perigo alto, en función das circunstancias meteorolóxicas, poden tamén pasar puntualmente a declararse zona de perigo alto. E logo temos o IRDI, que podedes consultar dentro do móvil, na página web. Ahora ven con pronóstico para a cidadanía para 4 días vista, incluso para organizar con todos esos niveles. A medida que avanzamos no nivel máis alto, vamos a ter máis limitacións para facer determinado tipo de actividades. Continuamos. Ben, entón, en función da ZAR, en función da época de perigo e en función do índice de perigo de incendios diarios, pois podemos ter unha serie de limitacións de realizar certo tipo de actividades no medio forestal ou agrícola, limitacións de poder acceder ao monte ou limitacións de emprego ou uso do fogo. Continúa. Pois, por exemplo, cando o nivel está alto, todos aqueles que si quads, que si motos e demais non deben circular por terrenos forestais. E se está en nivel moi alto e extremo, incluso temos a prohibición de ir a pasear o monte. Outra cousa é se temos que ir a xestionar como propietarios de demais. Vale? E temos limitacións para o uso de maquinaria. Vamos a ver agora con un pouco máis detalle, porque o ano pasado algúns dos grandes incendios que tivemos foron a causa da maquinaria. Foi un ano que tivemos moitísimos incendios derivados de tractores. Claro, antes, cando se usaban os tractores, se usaban horas pola fresca e iban a botar a sexta, pero claro, os tractores agora veñen todos con aire acondicionado e demais, estamos ás 2 da tarde desbrozando, recollendo cereal ou demais, cando a vegetación está máis estresada. Pois o propio tubo de escape é fácil de que prenda nese combustible seco fino. A celebración de festas con aparellos pirotécnicos, isto necesitan a autorización e non a van a conceder cando o IRDI está
está moi alto ou extremo. Se temos que ir a fumigar as abellas, ten que ser con matachispas, ten que levar matachispas os dispositivos ou dispositivos que leven retención de chispas. Hai que ter cuidado porque a veces isto chegou a provocar algún incendio aquí en Galicia. Sigue. Entón, tanto en terreno forestal como a 400 metros do monte, toda aquela maquinaria que nos poida producir unha deflagración, chispas ou descargas eléctricas, debemos evitar utilizala cando temos un IRDI con nivel alto ou extremo. E logo todos aqueles aparellos que utilicemos, pero que non sexa que non sexa maquinaria forestal ou agrícola, é dicir, que non sexa para utilizar a xestión forestal ou agrícola, está sometida a autorización previa, independentemente do como este o índice de risco, durante todo o que é a época estival. Hai un modelo tamén aí que solicita por vía internet. Cando usamos a maquinaria, moi importante, matachispas nos tubos de escape, bo mantemento do seu sistema eléctrico que este ok, evitar aparcala en zona onde haxa moita vegetación seca, revisar que non teña fugas de aceite, limpeza constante dos restos vegetais que se poidan introducir dentro dos mecanismos da máquina. Continúa. Evitar as horas centrais do día, facer cada pouco algunhas pausas para non sobrequentar a maquinaria, ter en conta onde facemos os repostaxes, que sean en zonas seguras, e evitar o traballo nos días pois máis complicados desde o punto de vista de calor, de vento, ou se iniciamos os traballos as condicións se volven moi extremas, procurar suspenderlos. Son recomendacións que tamén están dentro do Pladina. Igual que se traballamos no monte nestas circunstancias, xa normalmente as empresas que traballan pues, levan os seus extintores, levan os seus depósitos de agua, deben de levar medios de combate, deben de formar os seus operarios neste tipo de prevención e comunicación inmediata ante calquer incidencia os teléfonos que temos para aviso de incendio 085 112. E sobre o uso do lume, total prohibición no verán, prohibición, pois, tampouco podemos fumar no monte, non podemos facer lume para quentar alimento, tampouco. Sigue. Hai unha serie de excepcións, vamos a ter o San Xoán dentro de pouco, tedes que sacar a autorización e facer as fogueiras en zonas que sexan seguras, abundante agua, con vos, e moito cuidado se fai vento. En materia de salinidade vegetal se podría dar autorización con determinadas precaucións para usar lume. Nas áreas recreativas, cando non son zonas de alto risco de incendio, está permitido nas barbacoas que están ben instaladas, pero aquí estamos en zonas de alto risco e nas áreas recreativas non podemos usar o lume. Non pasa nada, podemos disfrutar do monte levando comida fría. Non fai falta ir a facer o churrasco ao medio do monte. Vale. Si nos é moi complicado, non é complicado saber que estamos nunha zona de alto risco. Non é complicado saber cando estamos no verán e no inverno, se non é complicado saber cando que ir temos, pero por sentido común e por lógica, hoxe, por exemplo, sabemos que é un día moi complicado, verdad? E que debemos extremar as nosas precaucións en todo este tipo de cousas, independentemente de que sepamos
ou non sepamos subir, e digo máis, usar un pouco o sentido común. E nestes días incluso evitar acceder ao monte se non é necesario. E agora pasamos, estas serían as cousas preventivas, e agora pasamos, si temos o evento, que facemos? Como podemos defendernos? Que tal vamos de tempo? Son as 11:20. Vamos. O lume nos pode sorprender no medio natural andando. Estamos paseando por monte e de repente nos pode sorprender un incendio. Normalmente estamos atentos, ¿no? Normalmente debemos de prestar atención por onde imos, por onde non imos. Si vemos un fume, si vemos que podemos ter un incendio, evitar ir a curiosear e demais. E vamos a zona segura. Vale? Vamos a procurar zona segura. Si o temos encima, os regatos, e metendo nos regatos son zonas máis seguras. Nunca escapar pendente a monta arriba coa mesma dirección do lume. Eso nos chamamos zona de home morto. Vale? Sempre hai que intentar rodear e deixar. Tamén nos pode sorprender no coche, temos que comprobar si podemos regresar pola ruta que fixemos en vez de avanzar, si vemos que está todo confinado de fume e demais e que non podemos ver, poder intentar regresar pola ruta que fixemos para atrás, ou se en último caso nos vísemos totalmente rodeados, ver unha zona de baixa vegetación e ali estacionar, parar motor, pechar todo, luces encendidas, sempre chamando os equipos de emerxencia dar a nosa posición. Continuamos. E agora vamos a ver, cando temos o evento na aldea ou no eido, hai a posibilidade de confinamento, hai a posibilidade de defensa activa ou hai a posibilidade de evacuación. Sí, seguimos. Primeiro, o ideal para que as nosas aldeas, cando temos o evento nas aldeas, o ideal sería que tivésemos sinalizados os viais que non teñen saída para que os sepamos medios de extinción, que teñamos sinalizados os hidrantes, si os hai, e as vías de comunicación, por favor, deixalas libres para que poidan traballar os equipos de emerxencia. Este é outro gran problema co que nos atompamos nas aldeas, que normalmente son camiños estreitos. Xa nos custa moito meter ali un camión con agua, e encima moitas veces a tuida de coches. Uns que queren salir, outros que queren entrar. Na medida das nosas posibilidades teñamos isto en conta para que o servicio de emerxencia, sexan bombeiros urbanos, sexan bombeiros forestais, sexa a UME, pois poidan traballar coa maior agilidade posible. E logo queríalles falar que moitas veces cando temos o evento encima, temos que saber que na aldea pode haber casas que son máis vulnerables pola súa construcción ou polo que sexa, ou incluso pode haber personas que teñen problemas de saúde ou de mobilidade nelas, e o que podemos é realoxalas en casas que son máis seguras. Este, por exemplo, un exemplo do evento que falaba antes do 2017, onde o lume penetrou en esta dirección con bastante forza, e esta casa, estaban os piñeiros en riba do tellado desta casa. Creo que é unha segunda vivenda, pero, bueno, todas estas casas recibiron un impacto importante. Podemos protexer as persoas destas casas, sacalas de aí e realoxalas en casas que si son fortes, como esas que están de cor azul, que son construccións relativamente que non teñen moita idade, de pedra, teñen infraestructuras arredor e demais. Esta salvouse porque casualmente unha unidade de bombeiros forestais pasou ali e se salvou, pero foi un auténtico milagro salvada. E como nos resguardamos nas casas? Recordamos o vídeo anterior, aquel que falei en Grecia,
pois as persoas maiores, as criaturas, as metemos en zona segura dentro da casa, echamos todas as ventanas, persianas, sacamos as cortinas, enchemos as bañeiras, enchemos caldeiras de auga, se é posible nas portas, metemos panos húmedos, por si entre, que non entre o fume, e resguardamos as persoas nunha habitación na máis oposta a por onde veña o incendio. Se o incendio entra por este lado, pois metémonos na habitación máis oposta, digamos, a que menos vai a sufrir o impacto. E as persoas que están sans, o que temos é que protegernos sempre cos incendios, nunca vayamos con camisas de manga curta ni nada, vamos o máximo tapados, con viseras, sombreiros, totalmente tapados, roupa de algodón, non roupa sintética, vale? Si temos mascarilla para protexernos tamén de partículas sólidas volátiles, e mentras podemos aguantar, pois, facendo unha defensa activa, se temos agua, mollando o tellado, mollando aquilo que poida arder, e cando ven un momento máis duro, nos refuxiamos dentro co resto da familia. Sí. E se as autoridades con antelación suficiente, isto ten a competencia os organismos de protección civil, nos os forestais estamos monitorizando constantemente o incendio e según a velocidade que leva e a intensidade que leva, normalmente prevemos, bueno, pois a tal hora vai impactar en tal aldea, a tal hora en tal aldea, a tal hora en tal aldea. E as autoridades de protección civil van a decidir si hai que evacuar ou si é mellor evacuar ou si hai que cortar estradas, etc. Nos nunca facemos, desde o punto de vista forestal, non facemos evacuación, facemos protección e recomendamos confinamento, pero se o facemos, se a autoridade de protección civil dice que é mellor facer evacuación con antelación suficiente hacia un sitio onde se poida resguardar a cidadanía e unha ruta totalmente segura. Entón, hai que seguir as recomendacións que dicen pois as forzas e corpos de seguridade e as persoas de protección civil. A veces se recomenda a evacuación porque recibir impactos potentes, hai moitas persoas que sufren crisis de ansiedade, sufren histeria, sufren... entón, moitas veces, se é posible facer evacuación, se fai, ou se non, o confinamento. Bueno, isto un pouco a modo de resumen, en caso de incendio, avisa os teléfonos, avisa a túa veciñanza, colaborar entre todos, axudarlle ás persoas máis débiles, metelas en edificacións fortes e escoitar e obedecer as recomendacións das autoridades. Aquí é posible que había outro vídeo, pero se dá tempo ao final, pómolo, porque é un pouco largo, parámolo aí. Aquí temos este típico de medida de autoprotección fronte ao risco de incendios que fixo Protección Civil no seu día en colaboración nosa, está na página de Protección Civil. Só que está sin actualizar, hai un tema de distancias, cando eran as distancias de eucaliptos e pinos hasta os 30 metros, pero agora son hasta os 50 metros. Salvo eso, o resto, pois, fixémola aquí resumida. Tamén hai esta guía sobre todos estes temas no Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, e logo temos máis cousas tamén no Pladiga, e temos a legislación nesta materia, Lei de Montes Básica Estatal, Lei de Montes Galega e a Lei de Incendios de Galicia.
espero que lles haya axudado en algo de cara ao futuro. Despois, se queren preguntar algo, pois interactuamos. Vale, grazas.